Numerosos empresarios da provincia mantiveron esta mañá un almorzo coa portavoz nacional do BNG, coa cabeza de lista ao Congreso e coa alcalde de Pontevedra, para escoitar as súas propostas de cara ao 10 de novembro. Os nacionalistas aproveitaron a reunión para trasladar o seu compromiso co sector e para demostrar a importancia de que os galegos e as galegas teñan voz en Madrid. E este 10 de novembro temos a oportunidade de convertir o problema que crearon as forzas estatais nunha oportunidade para Galiza, a oportunidade de ter voz propia, de recuperar peso político e de ser capaces de poñer en marcha unha axenda galega para defender un futuro mellor para este país. O noso compromiso de traballar e de tirar xuntas con todo ese tecido empresarial galego, que ademais é o que cotiza aquí, xenera aquí ingresos e riqueza, que teñan en nós un aliado que é imprescindible para que as empresas galegas sexan o motor da economía galega, que é o que teñen que ser. A portavoz nacional do BNG insistiu en que a relevancia política por parte das forzas estatais está a presudicar ao sector empresarial galego. Todo este potencial e toda esta capacidade que ten o noso país está lastrada por un problema que creemos que é un dos principais problemas que ten hoxe Galiza, e é o feito da irrelevancia política a que nos están conducindo unhas forzas estatais que nos demostran día sí e día tamén que pasan olímpicamente deste país. Temos un enorme potencial en Galiza que necesita, para que se poda desarrollar en toda a súa capacidade, que o 10 de novembro os galegos e galegas teñamos voz propia da man do BNG e que esa voz propia se utilice a favor do país. Os nacionalistas creen que o 10 de novembro é unha nova oportunidade para recuperar peso político e para poñer en marcha unha senda galega. Esta é a gran oportunidade que ten Galiza para recuperar a súa voz e que esa voz sirva para que seamos capaces de poñer solucións aos problemas que temos na industria do naval, nas electrointensivas, aos problemas que hai por unhas peaxes que son unha auténtica estafa, o problema de ver como siguen as nosas rías sin sanear, porque é evidente que esta campaña pois non vai de Sánchez nin de Casado, esta campaña vai de Galiza, de como solucionar os nosos problemas, de como poñernos no mapa. En definitiva, é unha campaña na que temos que poñer o foco sobre os problemas e as necesidades que ten neste momento Galiza. Os representantes do BNG mostraronse ilusionados de cara ás vindeiras eleccións xerais e deixaron claro que Galicia perde cando eles non están no Congreso.